Cada ano prodúcense en Galicia máis de 1000 incendios. Nos últimos 5 anos o lume arrasou máis de 50.000 hectáreas de monte. No pasado ano rexistrouse unha baixada importante con 2.600 hectáreas quemadas, pero no que vai de ano a cifra xa é superior á do 2018. Para prepararse ante posibles situacións de emerxencia, a Xunta organizou en Xiabre un simulacro de incendio forestal de situación 2. Simulacro de un incendio forestal en el cual se declara la situación 2. En la situación 2 sabéis cuando el incendio forestal pasa de situación 0 a aquella situación en donde se requieren movilizar medios superiores o ajenos al propio de los incendios forestales. La Administración del Estado colabora, participa en la extinción de incendios a partir del momento en que se declara el nivel 2, 0, 1, 2, en que existen riesgos para la vida de las personas ajenas a lo que son las propias labores de extinción e incluso a bienes que pueden ser de interés nacional. Na simulación recreouse un incendio real acontecido hai 3 anos. Neste exercicio participaron máis de 100 efectivos co obxectivo de comprobar a coordinación entre os diferentes corpos implicados. Se busca con este ejercicio buscar la coordinación, tratar de lograr un engranaje mayor del que hay en este momento, pero también detectar posibles fallos que tuviésemos en cualquier incendio forestal. En este caso se está recreando un incendio que hubo en el Monte Xiobre en el año 2016. Dende a Xunta aseguran que reforzaron os medios para loitar contra os incendios. Sí, os medios se foron incrementando, de feito, tanto medio rural, que incrementa os medios, como por parte dos grupos de emerxencia supramunicipal e os propios parques de bombeiros, que en este caso participa a Xunta na súa financiación. Hai que recordar que nos últimos 4 anos se destinaron por parte da Xunta de Galicia máis de 12 millóns de euros de inversión en tanto o grupo de emerxencia supramunicipal en esta zona como no resto do territorio. A actuación foi un éxito e o simulacro deuse por finalizado ás 13:30 horas. A pesar diso, os representantes de ambas administracións esperan non ter que activar situacións como esta.